Dime. É lo que faz? Sí, pois, que fago? Estou intentando pescar algunha anguía para comela. É lo como sabes que se a festa da anguila aí adiante. O sea, a festa da anguía aquí, A festa da aquí en anguila, Castrelo de aquí. Miño. Non me fastidies, estou pitando a parva, entón. Aquí estás perdendo tempo. Pero xa están cociñadas e todo. Cociñadas e todo. Me cago na mar, pois que teño que ir hacia ali. 100 metros máis adiante xa terá festa. Pois moitísimas gracias, Alá que vou a comer anguilas, voume comer rodas. Veña, moitísimas gracias, Imos. Bueno, estamos aquí por fin na Feira da Anguía de 2026, estamos con Rita. Rita, encantado. Levo moitos anos, moitísimos Cantos traballando. anos leva traballando aquí? Pois son uns 26 ou 27. 26 anos aquí ao fogón, sí, non? como o home estuvo 19 anos de presidente, así que máis años que están desde aquela, eso, sí. Bueno, a Sei de Festa que da vai. Anguía para Castrelo de Miño é un moito- día... É moitísimo traballo. É unha festa moi traballosa. E é un día, é o Día de Santas Nieves, coincide que é o Día de Santas Nieves. Sí, é un día importante. Mañán é festa local. Bueno, en vexo que aquí hai as anguías, ainda están Sí. crudas. Explícanos o proceso que Pois facedes mira, aquí. Limpialas, sacar as tripas, limpialas, congelalas, porque hai moitísimas que facer. E despois xa trelas aquí e adobalas con allo, eu son que nas adobo todas, allo, botámoslle panceta e sal. E despois E sabrosísimas. hacelas en aceite de oliva. Despois sabrosísimas. Bueno, probai. Bueno, Rita, isto hai que probalo, non te parece? Hombre, non perdades a ocasión, como mellor outra non sei se teredes. Bueno, espero que me acompañe entón. Sí, Eu collo unha. A primeira que se fritiu comina eu. Ah, moi ben, como se come? Como comemos como isto? queiras, así. Así. Mira. Xa. Ten experiencia, ten experiencia. Mira por onde vou ir aínda. Ten moita experiencia, pero está moi boa, A ver. A mí está todo adentro. Isto parece nas campanadas das 12 uvas de fin de ano, Hai que ir a apurar. Ah, que sí? Bueno. Riquísimo. Quédame sen palabras. Non sei por qué, porque teño boca chea ou porque está Porque está riquísimo. boa. Está riquísima. Está moi boa. Rita, moitísimas grazas. Veña, hasta o ano. Hasta o ano que ven, por Hasta o ano, suposto. chao. Vamos a venir para aquí porque estoy viendo a estos dos chicos un poco con una cara desesperada. ¿Cuál es el motivo de esa cara desesperada? Pues que hay aquí una cola enorme para coger la anguila y están allí todavía esperando, vamos, media hora ya por lo menos. Y ya tenéis ganas de anguila, ¿no? Pues sí, queremos comerla ya. Bueno, a ver si metemos prisa o a ver qué pasa, porque si no aquí podéis morder lo que sea. Sí, se pasa hambre, si no, se pasa mucha hambre. Venís de Madrid Sí. y es la primera vez que venís. En su caso sí, en mi caso no. ¿Tú cuántas veces has venido? Yo vengo todos los años porque mi familia es de Carballeda, por tanto venimos aquí todos los años. Bueno, ¿y qué te parece entonces esta fiesta? Bastante bien, joder. Es el único momento en el año en el que pruebo la anguila, así que hay que seguir viniendo. Y le dijiste a ella, tienes que venir porque esto Hombre. es una maravilla, ¿no? Sí, me dijo, tienes que venir a probarlo, te va a encantar y aquí estamos. De momento no lo has probado, pero ya estás de uñas, ¿no? te estoy deseando. Muchísimas ganas. Bueno, pues espero que no tarden mucho, porque si no, no sé qué va a pasar Exacto, aquí, Exacto. Si no, nos quedamos sin comer. Bueno, pues muchísimas gracias, que venga pronto las anguilas y a disfrutarlas. Muchas gracias. ¿No hablas español? Un poco. Hablas poco español, pero comer las anguilas bien que las comes, ¿eh? Sí. Están ricas. ¿Qué te parecen las anguilas? Bien, muy bien. ¿Es la primera vez que vienes a probarlas? No, la segunda. La segunda vez, así Sí. que, ¿y qué te parece entonces? La segunda es mejor que la La primera. segunda mejor que la primera y la tercera ya ni te cuento, así Sí, que el año vamos, que, la el año que tercera viene no. no puedes faltar, ¿eh? Sí. puede. Aquí estaremos. Bueno, venís desde a Cidade do Amor, non? Sí, chegamos onte pola noite. Onte pola noite porque había que chegar. A festa xa, Claro, hombre. claro. Para que perder o tempo, non? Canto é a festa? Pois vou un día antes, para descansar, que non haxa jet lag. Xa teño a fecha no calendario marcada. Moi ben, a Cidade do Amor e aquí en Castrelo é a Cidade do Amor pola Anguía, Pola Anguía, por suposto, non? Sí, aquí a Cidade do Amor é Astariz. Bueno, vostede non é a segunda vez que ven, non? No, no. Pero que lle dixo a persoa que a parella ou compañeiro, lle dixo que hai que vir aquí porque isto non te podes perder. A ver, aquí o mellor son as festas onde se come. Xa se sabe, hai que comer e bailar.
Entonces, onde hai que comer imos? Bueno, pues entonces quiero ver cómo comen así. No, cómo come él. Coman unha anguía, a ver cómo. Yo la come toda. Come entera. No vaya. Come. Come. Dende Castrelo de Miño ata París, a festa da anguía. E meña un bocado. Un bocado, coma aí. Outro. Rica. Muy boa. Moi boa. En parisino, en francés. Très bon. Très bon. Todo o mundo aquí está dicindo que fale Pepiño. Que ten que decir o Pepiño? Por que todo o mundo quere que fale o Pepiño? Porque son o jefe de todos. Ai, eres o jefe do clan, Ali do pueblo. Ah. E aquí estamos os veciños, parentes, estamos todos. O noso pueblo é así un conxunto. De onde sodes, entón? Da Astariz. De Astariz, De non? Como a Castrelo de compañeira, Miño. moi Sí, ben. sí, somos todos da Astariz. Vale, E tú non ves que, tú fíjate nos rostros. Sí, sí. Que rostros alegres todos. Vexo a xente que se rí cando fala vostede, é o xefe, é o clan. Naturalmente. O clan. Cantos anos leva vindo aquí? Bueno, pois, fíjate tú, moitísimos anos. Moitísimos anos e mira, Bueno, hasta chegou un francés. se viñemos á festa antes de ver a anguila. Antes de ver a anguila, se viñamos aquí á Entonces festa. que festa era? Se non había anguila, que festa era? Era das neves, esta festa é a festa das neves. E converteuse en festa da anguila. E depois puxeron esta festa da anguila, que é mañá. Pero ben vale a pena, non? Que se esa Como festa da non? anguila. Esta é unha festa maravillosa. Bueno, se anguila fora alcohol, non podería conducir, Porque comeu un montón de anguila. Ai, digo xo eu. Porque eu tamén fui un pescantín delas. Tamén, anda. Tamén, non nos guardan se pescaron a anguila. O sea, Antes de facer o embalse, esta era unha maravilla de anguilas que había, tiña o río. bueno, agora tamén están sabrosas, E entón, por eso levamos na vena, esta festiña. Esta festa hai que vir sí ou sí, Hai non? que vivir, hai que darlle gracias á corporación que a ordena, a todos, quen fai esta festa é unha maravilla. Bueno, hai que darlle tamén as grazas aos seus veciños, que están aí todos eles esperando un aplauso para o Pepiño. Sí, Veña, aplauso para o Pepiño. Bueno, Miguel, estamos en Castrelo de Miño, festa da anguía. Que lle gusta máis? A anguía ou o pulpo? Miguel, Anguía. estamos en Castrelo... Moi ben, anguía, claro que sí. Que tal, que lle parece a festa da anguía, entón? É a primeira vez que fago parte desta festa e é moi bonita. Que lle parece? Estame gustando moito. Sí, está lle gustando moito. Eso que levamos pouquiño tempo, Sí, xa... pero é a verdade que a anguía está moi boa e o ambiente é moi bo. O ambiente bo, a anguía está exquisita. Así que, bueno, nada que desmerecer ao pulpo, que o pulpo tamén está bo. Sí. Pero hoxe toca falar Unhos da días, anguila. daqui a uns días, ven a festa do Hoxe pulpo. toca disfrutar da anguía. Exactamente. É a primeira vez que ven, Sí. non será a última. Non será a última, Aí, eso aí. seguro. Moi ben. Bueno, Miguel, moitísimas gracias. Gracias a E vos. sigue disfrutando. Sabes o que o plato está vacío, pero bueno, hai que Vámonos pedir encher outro. ahora. Eso. Moitas gracias. Veña, gracias. Veña. Desde Amoeiro falamos con... Brais. Bueno, desde Amoeiro. Desde Amoeiro estamos en Castrelo de Miño, pero Que veña de Brais Amoeiro, vino de Amoeiro. Así que é a primeira vez que ven para a festa da anguía? No, xa temos visto hoy. Xa temos visto algunha vez, pero xa non me acorda, porque era eu pequeno. Pero si poderíase decir que é a primeira vez que eu veño consciente do que Con conciencia, non? Con conciencia. Bueno, que lle está parecendo? A Pois festa? increíble, a verdad. Temos aquí un montón de xente, vimos todos os amigos a compartir un pouco un momento ca comida e, sobre todo, a pasalo ben. Bueno, e a anguila rica? Bueno, espero, ainda non o probamos, Non a acaba de probases, chegar. primicia, Patricia. Imos ver como proba Brais en primicia a anguila. Veña, mételle, íncalle. Non son eu moito de Bueno, pescado, hai que disimular. pero vamos comer Veña. unha. En primicia, Patricia, para o Badal Novas. A ver. Tómate o tempo que queiras, ai. No, pois está boa, sí. Está así. No, non vai por máis. Está rica. Está rica. Pois que todos coman tamén, Quero ver a Come. todos como comen. Veña, collede, hai que gravar aí como comedes. Venga, non, bueno, pero vos sí, non. Venga, un bocadiño aí, Ai, está rica, está. Bueno, menuda festa que hai montada aquí. Con quen estou falando? Eu son Concha.
Concha. Sí. Bueno, Concha, menuda festa que está desmontada aquí, Sí, bueno, ali os veciños reunímonos moitas veces e para vir aquí tamén. Sodes veciños de aquí, non? De Castrelo. De Castrelo, sí. Bueno, esta festa non se pode escaquear, non, dela? No, vimos todos os anos, Euche, comer as anguías. Todos os anos, vexo que ademais de anguías tamén tedes unha boa comida na mesa, Sí, sí. Pero bueno, a anguía é o plato principal. É o plato principal, vimos por eso, sí. Bueno, que lle parece? Está ben feito este ano? Están buenísimas, están sempre. Así que podome levar entonces o plato, non? Se están Sí, boas é hombre. porque se ha aprobado. Sí, sí, Así sí, que sí. eu levome este. Vale. Bueno, pues moitísimas grazas, a Nada. disfrutar da velada. Veña, hasta loguiño. Non. Lévome, adeus. Bueno, chegamos un pouco tarde porque solo quedan as espinas, Que pasou? Que mira, máis. Ala. Pero que pasou? Que comémosla. Pero non tardachedes nada, Vamos, bueno, sí, ainda un regalo de tardamos. los dioses, Sí, las sí. disfrutamos. Esta Puedes cogerlas así, mira. Ñan, bueno. exquisitas, non? Está divinas. moi bueno. Cantas veces viñeron na festa da anguía aquí a Castrelo de Miño? Yo es la segunda vez, pero me voy a hacer fiel. Fiel a la Sí, fiesta. xa estamos planeando o ano que ven xa facer vir en plan romería. Bueno, Claro, pues, traer claro. xente. Exactamente, pero o Ah, non, plato isto principal sí. é a anguila, No, a anguila comémosla aquí, pero depois traemos máis bebida, máis tal, senón... Ademais, a primeira vez que ven é a segunda, non? Vale, sí. aparte da anguila, bueno, estamos en un enclave maravilloso, non sei se bichedes. Estábamos falando ahora, estamos Que aí se está bailando. aquí de luxo, sí. Se pode bailar, se pode comer anguila e se pode un bañar incluso ali. Pois sí, no, E vamos ali non. a facer un alegato empanada de anguías Sí, que está espectacular. Está Sí, xugosa, si non a comechedes, finiña. Bueno, para morrer. Alcalde, toma nota, empanada de anguía. Hai que tomar nota para o ano que ven. Boísima. Moi boa, de verdad. Vimos este ano e o ano pasado, está boísimo. Non, ademais a festa é típica galega, é que isto é o noso. Isto é o noso, exactamente. Nos quitan isto e nos quitan un trouciño de carne. É verdad. Non, de verdad, porque cada vez está todo máis comprimido, máis... É que iso non se pode facer, non podes gritar, non podes falar, non podes tal, e dices ti, coño, en esta podo bailar, podo gritar un pouco, pois vou. Aquí somos nós mesmos. Claro, é que iso é do que se trata, os galegos non nos tapan a boca, nin debaixo da agua. Pois moitísimas gracias. Iba a dicir que aproveite, pero xa aproveitou. Disfrutade. Bueno, que lle parece a homenaxe que fixeron a vostede? Bueno, para mí foi unha sorpresa. Foi unha sorpresa porque eu non contaba con isto, nin a muller tampouco. Unha sorpresa total. Total. Non sei. E que supón para vostede que Castrelo de Miño lle faga esta homenaxe? Hombre, a min é unha alegría, non cabe duda. Pero a homenaxe, porque eu fui 25 anos da Comisión de Festas. Eu fui un dos que fiamos isto que está aquí. Daquela fiámoslo sin permiso ni nada, ahora está legalizado todo eso. Pero ao tempo fiámoslo así. Sí, ao tempo se facía como se facía. Fiámoslo así, que non ten moitos anos, non xa ten. Gratificante, non? Que se acorde de ti o Concello de Castrelo de Miño. Sí, eso sí. Eso sí, gratificante é porque vexo que lle fan unha cousa. Además, o que máis me importou é que vexan de que se fijen algo que eu fijen, non para darme a ver de que eu axudei eu de que non. Eu vou axudar e vou a punto, eu sou da comisión porque quixi, pero eu vim colaborar sempre con eles. Estamos con Belén, da Comisión de Festas da Festa da Anguía. Belén, bueno, un éxito, non, a Festa da Anguía? Pois sí, é verdad que sí, bueno, nós sempre temos moita xente, o día 4 para cenario, o día 5 tamén, pero bueno, formose unha cola moi grande e a verdad que temos o campo cheo. A verdade é que está totalmente cheo, cola para que a xente veña a coller o ticket para coller as anguías, o éxito aseguradísimo. O éxito día de hoxe é completamente asegurado, a verdade é que estamos moi contentos. Vale. As anguías son daqui do Miño? Non, as anguías non son do Miño porque temos embalse. De feito, esta festa naceu porque antes de que fixera o embalse, aquí no Miño pescabanse as anguías. E logo, bueno, o día 5 de agosto a tradición era comer anguías. Entonces empezouse coa festa no 95. Vale, e cantas anguías se van a repartir nesta festa deste ano? Pois temos 750 kilos para hoxe e para mañán. Carai, son kilos, Son kilos, son moitos domingos de limpeza. Hai moito traballo detrás, é o que a dicir, non? Entre a limpeza, despois elaborar, cociñalos.
correcto, limpar as anguías, preparalas, montar as mesas, cortar pan, todo, hai moito traballo de moitos meses do ano, pouco descansamos. E moita xente, non, detrás? Bueno, podería haber máis, somos 5. 5 solo? Da comisión somos 5, logo temos moita xente que nos axuda e sin eles non sería posible, pero na comisión solamente somos 5. Bueno, pues moitísimas gracias a vos, porque gracias a vos isto é posible, que haya milleiros de persoas aquí disfrutando da festa da Anguía. Moitas gracias, a verdade é que é un orgullo ter o campo así, gracias. Bueno, alcalde, outro no máis na festa da Anguía, marco incomparable, nada que dicir, ou moito que dicir. Pois moito que dicir, a verdade que felices un ano máis, tantísima xente, desbordados, pero bueno, é bo, a xente ten paciencia, espera, colas de máis de unha hora, pero bueno, a verdade que felices, o entorno ben vedes, fantástico, maravilloso, e sobre todo agradecer a Asociación da Festa da Anguila, estes homes e mulleres que durante todo o ano traballan para que nos poidamos disfrutar estes 2 días desta fantástica Festa da Anguía. E ben que disfrutamos, xa desde o minuto 1. Pois si, ben que disfrutamos, bueno, e despois tamén a promoción que se está a facer de adegueiros e colleiteiros da denominación de orixe Ribeiro de Castelo de Miño. É todo un madeiraxe perfecto, é un enclave perfecto, unha comida perfecta, un viño perfecto. Podemos pedir algo máis? Pois mira, a verdade é que saúde, que é o que dicen aquí na miña terra, saúde, con viño, con anguías e con esta xente maravillosa que temos aquí, que máis podemos pedir? Además non é o que o digamos nós, é que só hai que ver o que hai aí. Sí, éxito rotundo, está demostrado, da igual a orquesta que veña, a Festa da Anguía ten mérito por Castelo de Miño, por a Festa da Anguía e por o gran traballo, repito, destes homes e mulleres da Asociación da Festa da Anguía que se deixan a pel cada ano para facer esta fantástica festa. Bueno, pois alcalde, moitísimas grazas, un placer, como sempre, checar aquí a Festa da Anguía, o trato é exquisito, non só a nós, senón a todos os visitantes que veñen, así que nada, a disfrutar da Festa da Anguía o que queda. Moitas grazas a vos por acompañarnos tamén cada ano. Que non se pode pescar a man, no río igual non, pero no plato non se me escapa unha. Así que con este manxar despedímonos ata o ano que ven na Festa da Anguía. Ata a próxima!